Vivimos na chamada era da comunicación. As barreiras espaciais ráchanse, emisores e receptores intercambian información dun punto a outro do planeta en apenas segundos. E unha boa transmisión resulta imprescindible para que a mensaxe sexa recibida. Empresas de telecomunicacións disputanse un mercado cada vez máis competitivo e globalizado, no que se demanda proximidade e calidade. R. Cable y Telecomunicaciones. Data de creación 1998. Sector telecomunicacións. Emprego creado 1500. Facturación 237 millóns de euros. Así se presentaba R a todos os galegos a finais do ano 1999, logo da liberalización do mercado das telecomunicacións en España. R, que comezou a ofrecer os seus servizos nas 7 principais vilas galegas, chega hoxe a máis de 90 localidades. Bueno, os comenzos foron, pois, eu creo que por unha banda, pois, complicados, evidentemente, porque comenzamos de cero, no ano 98, fui a primeira persona en comenzar na compañía, e por outro lado, pois, home, eu creo que moi ilusionantes, porque tivemos a oportunidade, pois, un grupo de profesionais daquela, pois, moi xóvenes, con 34 anos aproximadamente, pois, de facer ou de empezar a desenrolar un proxecto para Galicia moi relevante. Para nos o ano 2001 foi o primeiro ano de explotación, cando comenzamos a comercializar os nosos servicios, xa dende o principio con triple play, con internet, teléfono e televisión. Ese foi un dos hitos moi importantes. Outro foi cando no ano 2010 tamén por primeira vez acabamos o que é o beneficio acumulado histórico. Probablemente Galicia deu de ser, pois, nos anos 2008-2009, pois, un dos primeiros territorios en toda Europa onde era posible, pois, contratar 100 megas nunha parte moi relevante, pois, nun 55% do territorio, a unha conexión de 100 megas. E, polo tanto, bueno, pois, creo que é unha oportunidade clara. Pois estamos no CPO, que sería o Centro Principal de Operación de R. Este centro estamos concretamente na Coruña, temos un exactamente ou prácticamente igual replicado en Vigo, na zona sur. Este centro en concreto son 4 plantas onde están as salas técnicas principais de R, e nas plantas superiores o que temos é a xente de operación. Constantemente temos información de cal é o estado da rede de R en todo o ámbito de operación. Esta sala é a sala principal, a sala técnica máis grande, onde temos as centrales de conmutación, nunha parte as centrais de móvil, de voz sobre IP, os equipos de transporte, os equipos tamén, os routers grandes de acceso a internet e de agregación de datos. E é desde este punto, desde esta sala, de onde se insecta os distintos sinais de televisión, de datos, de internet, de telefonía, na rede de fibra óptica de R para distribuirse por todo o área de Galicia. Son aproximadamente uns 1000 kilómetros de fibra tendida nese anel interprovincial. Nos apostamos dende un comenzo pola fibra, inda que podía resultar un pouco máis caro e lento o despliegue, porque a fibra o que nos dá é unhas capacidades inmensas, ten moi boas propiedades en canto a atenuación e moita robustez frente ás interferencias. É prácticamente inmune ante interferencias electromagnéticas por tratarse de tecnoloxía óptica, e as capacidades son inmensas. O obxectivo de R é facilitarlle a vida aos nosos clientes, por iso no que traballamos sempre nesa integración de servizos de comunicación, teléfono fixo ou móvil que temos dende fai 5 anos, internet, televisión, isto dende sempre. Dende R sempre apostamos por ter as mellores velocidades de internet, e agora mesmo estamos con nosas velocidades de 100 megas que nos permiten ter un cambio de experiencia de uso en internet. Eliminamos totalmente as esperas e a navegación é totalmente fluida. Estas velocidades, ademais, permiten utilizar servizos como videoconferencia ou telepresencia, que é unha videoconferencia máis avanzada e máis calidade, e servizos tipo teleasistencia. Tamén permiten que os fogares queden preparados para servizos futuros que se abarcan no coñecido como fogar digital ou cidades intelixentes. Ademais, levamos xa anos traballando no marco do Plan de Banda Larga da Xunta de Galicia, que ten como obxectivo que máis de 1 millón de persoas en Galicia poidan acceder a este tipo de velocidades.
A ventaxa que ten o móvil, o servizo móvil que lanzamos é que además complementa moi ben o servizo fixo. Hoxe en día xa vedes que coller a oferta móvil e fixa e unila pois é unha ventaxa para os clientes pois moi interesante, non? E de feito o mercado está recibindo moi ben. O vídeo baixo demanda en R en realidad son dous servizos. Un é, por decir así, o tradicional de videoclube, isto é, selección dunha película como pode ser esta de Badass, vale? Costarache 3 euros ou 2 euros, en función de se é cine de estrea ou cine de librería. Isto é o máis tradicional, o máis parecido ao pay-per-view de toda a vida. Pero despois hai un servizo que rebobina. O que se fai é gravar de 15 canles seleccionadas ata 8 horas ao día, vale? De programas que, por decir así, nos recomendamos, vale? É dicir, tes todos estes programas a teu dispor durante unha semana. Bos días, son Verónica, en que o podo axudar? O que diferencia o servicio de atención ao cliente de R dos outros operadores é a proximidade á xente. Nós temos un obxectivo permanente noso de facernos sentir preto da xente que nos chama, atendéndoa con un trato cordial, próximo, cercano, sincero. Ademais, o feito de que todos os nosos call centers estean en Galicia, que non sempre ocorre nos outros operadores, fortalece aínda máis este obxectivo noso de cercanía, de proximidade co cliente que queremos ter. Para iso contamos cun plan de formación continuo dos nosos axentes en diversos ámbitos. A comunicación cos clientes non só se limita ao teléfono, temos outras vías de comunicación como poden ser o correo electrónico, os faxes, sobre todo na actualidade o moi importante as redes sociales, Facebook, Twitter. Tamén está o noso blog de Que che parece, sin olvidarnos, por suposto, da nosa rede de tendas e puntos de atención na propia rúa. Tamén dispoñemos dunha serie de vídeos tutoriais na nosa web que axudan a entender os servicios de R. Pois, por exemplo, como configurar o wifi, como funciona o noso servicio de rebobina ou como instalar a aplicación de WhatsApp no móvil. Estamos nunha das salas de operación. Nesta sala en concreto o que se fai é unha vez que se recibe unha chamada o servicio de atención ao cliente, se filtra esa chamada, se canaliza esa chamada de tipo técnico, unha incidencia técnica, unha consulta técnica. Esa chamada chegaría aquí. Se a xente de nivel 1 categoriza a consulta como máis complicada ou de máis severidade, pasaría a nivel 2, e se nivel 2 considera o mesmo, pasaría a nivel 3, que serían a xente de operación de rede especialista en cada unha das tecnoloxías que están na sala de arriba. A maneira de traballar así o que nos permite é de unha maneira moi áxil responder ante as incidencias dos clientes ou as consultas dos clientes, que é un rasgo diferenciador frente a outros operadores, e que ademais o facemos desde aquí en Galicia. Nos non temos un departamento de innovación. Temos todo o mundo, ten parte do seu traballo e parte de traballo de innovación. Eso eu creo que reflete un pouco unha diferencia con respecto ao resto de como funcionan moitas compañías, non? E agora estamos traballando moitísimo en temas de fogar digital, de smart cities. Todas as cousas acabarán tendo algún tipo de conexión a internet. E iso a verdade que significa un reto moi importante para os operadores, porque meter centos de miles de dispositivos de funcionamento distinto, todos eles, recoller os datos desos dispositivos e poñelos a disposición dos clientes, non? Entón, estamos traballando en eso, estamos traballando en temas de fogar digital asistencial, é dicir, de poder axudar as administracións públicas, os sistemas de saúde a forrar diñeiro vía facendo, por exemplo, que podes estar na tua casa facendo un seguimento médico dentro da tua casa, nesa liña, non? En cousas máis do que se avecina, digamos, non? Nos entendimos que o proxecto de R podría ser un bo proxecto para Galicia porque ademais de tender a rede de fibra óptica máis avanzada do mundo e que seguimos en desenrolo da rede, eso iba a contar coa sociedade galega, a sociedade galega iba
a apoyar este proxecto porque a su vez permite ás empresas galegas competir coas empresas do mundo en xeral al ter as tecnoloxías máis avanzadas a súa disposición. E nos pensamos que podemos xerar valor e riqueza dende Galicia e para Galicia. R é unha empresa galega e os nosos clientes maioritariamente son, a imensa maioría son galegos, entón nos, o que precisamos son profesionais precisamente galegos para comprender moito mellor o que os nosos clientes precisan e necesitan nos seus fogares. Nos nutrimos fundamentalmente, máis do 90% dos casos, da Universidade Galega, que é onde estamos a seleccionar casi única e exclusivamente os profesionais que temos contratados en R. Un dos valores fundamentais para nós é que a xente sexa suficientemente responsable e madura para ter suficientemente claro o que ten que facer. Unha das políticas fundamentais de R neste ámbito é que a xente poña a dispoñer de tempo cando realmente o precisa. Eu creo que temos acadado esa imaxe de marca como un bo lugar para traballar. Moitas veces surxen cousas como os videotutoriais que quedan un pouco fora do que serían as tareas claras das ocupacións. É impresionante ver como os nosos compañeiros pois faense con todas esas cousas, faen cousas fora do que é o seu día a día, e sobre todo que nos permite tamén ver o enorme talento que temos dentro da compañía. Moitas desas fortalezas que moitas veces permanecen ocultas xurden cando facemos cousas deste estilo. O desenrolo dunha marca non é máis que asociarlle determinados valores a esa marca e, digamos, acadar que os nosos clientes coincidan con eses valores que estamos a asociar unha marca. Un deles, por suposto, foi o galego, é dicir, nos R pois expresase sempre en galego, digamos, dun xeito natural. Cando coñecemos un pouco o que foi o que é a Fundación Galicia Empresa e os seus obxectivos, pois para nós encaixaba perfectísimamente nos nosos obxectivos, porque, pois pensamos que quizáis existen todavía, pois determinadas trabas que non se sabe moi ben cales son o que é o uso do galego dun xeito natural das compañías, e polo tanto, nós que dende o principio apostamos por ter moita da nosa comunicación interna en galego, das nosas reunións do comité, propio comité de dirección, o comité de mercado, a presentación do presuposto, que o facemos sempre en galego dun xeito natural, tentamos tamén trasladalo, que, digamos, dun xeito natural podase espallar tamén outras empresas en Galicia, e non só eso, sino como facemos a nómina, como facemos moitísimas dos procedementos internos noso con documentación na nosa lingua.